Mais, Puebla. Vale, quietos todos, quietos. Saída correcta, comeza esta 10ª bandeira Concello da Pobra. A quen temos ahora mismo, Anxo? Pola 1, o anfitrión, a Carmela de Chiqui Parada, Club de Remo Puebla. Pola 2, a tripulación de Vilaxoán, a Revanida de Gelo da Río. En pola 3, a Fontaíña, a de Coruxo, a outra tripulación que sabe ondear, sabe o que ondear bandeiras a semana pasada en Ares. E danos as alineacións, a que monta Chiqui Parada hoy. Empezamos por los locais. Patrón de Puebla, Rubén González Parga. ¡Ey! Bancada de estribor, Ramón Chávez Oceda. Diego Santos Domínguez. Manuel Raúl Pazo. Adrián Para Carmela, para o Club de Remo Puebla, un ritmo bastante forte. 38 tamén marca a Revenida Vilaxoán. E vamos ver a tripulación de Coruxo, a Fontaíña, que trae un ritmo tamén de 37 paladas, igualdade máxima. Vamos a ver qué pasa nesta segunda ciaboga. Recordamos, 6 locos, 5 ciabogas, campo especial. Vamos a ver ese Vamos, segunda mirada, vemos que llega a Puebla. A Carmela llega en primera posición esta tanda, apoyada por su público. Vamos a ver a Puebla, prepara mirada. Prepárase Suso Silva, prepárase o Piqueiro. Aí está facendo a maniobra Pobra o Caramiñá, Club de Remo Puebla, que acaba a primeira posición. Na calle 3 vemos mirar tamén a Coruxo. E agora en terceira posición paraba a Revenida de Vilaxoán. Chega a Revenida de Vilaxoán. Moi ampla virada de Vilaxoán. Primeira posición para Puebla, segunda para Coruxo, terceira para Vilaxoán. Pode pasar de todo, un vento que se está aí mantendo en 15 km/h, pero xa vimos o que aconteceu a semana pasada en Ares, que non se pudo disputar a segunda das quendas, xa que o vento foi a máis. E vamos, ainda que suman os tempos de hoxe de mañán para o gañador da bandeira, a igualdade máxima dos 4 primeiros clasificados da LGT, e pode pasar de todo. 3 equipos, 3 embarcacións que cumpriron o objetivo, empezaban ca idea de salvarse, conseguíronlo con creces, logo pensaron en acercarse un pola grande para que están facendo por ese cuarto posto, que parece ser que non se lle vai a escapar. Os de Chiqui Parada teñen a directa, vémoslo chegar, van a acercar a esta cuarta virada. En primeira posición a Puebla, segunda para Coruxo, máis distanciada por detrás chegará a Revenida de Vilaxoán. Vamos a acercarnos a esta cuarta virada. Chega a Puebla, chega a Carmela, chegamos de Chiqui Parada. Está aí Suso Chaveira xa preparado para meter a pica. O veterano Remeiro, magnífica virada tamén ahora da Puebla. Vamos a ver que se está preparando a Fontaíña pola 3. Sigue quitando segundos a Carmela da Puebla, ahora por la calle 3. E comeza a virar a Fontaíña de Coruxo, a embarcación adestrada por Benji. Vemos mirar a Coruxo en segunda posición e agora para a Revenida de Gelo da Río en terceira posición nesta primeira tanda. Nesta cuarta virada vai virar Vilaxoán. Peñenche as lágrimas aos ollos cada vez que fala esta Revenida, Juanma. Impresionante esta primeira das quendas, con un vento de 13-15 km/h, en 3 tripulacións que afrontan o quinto lomo, o penúltimo. 3 embarcacións que, como decíamos, cumpriron o objetivo, salváronse con claridade. O objetivo despois pasou a ser loitar por esa tanda de honra. Pelea que finalmente foi para Coruxo e para Puebla. Pelea que parece ser que vai se levar a Puebla, Anxo. Parece ser que sí, está aquí un dos seus aficionados número 1. Si falábamos antes a Puebla, segunda Coruxo, terceira Vilaxoán. Se nada cambia, vamos cos últimos metros. Pero ten unha marcha máis, estaban vindo a 35 paladas por minuto os de Chiqui Parada, e a 10 metros para a baliza de meta acaban de subir a 40 paladas por minuto, dándolo todo. Unha marcha máis para acabar por todo grande esta regata de hoxe, esta primeira xornada da 10ª bandeira Concello da Pobra. Vamos, chegar a Carmela.
Vamos con los últimos metros para Carmela. Y que remaron bola, están remando na casa. Vamos con los últimos metros a Carmela, bola directa. Ya vamos a ver entrar, van a ganar esta tanda. Primera posición para Carmela Puebla. Fantástica regata de este chavalón. Hay que quitar el sombrero. Hay que levantarse para aplaudirle porque lo dieron todo. Vamos a levantarnos todos, Dios. Que se levante este peinado. Y ahora llega por la calle número 3 a Fontainha de Coruxo. Gran regata también para los de Coruxo. Gran regata que ya saben los de Coruxo que saborear la miel del triunfo la semana pasada en Ares. Falta por entrar a Revenida. A Revenida acabemos llegar aí os de Gelo Tarrío, que va a llegar en tercera posición de esta tanda. Non conseguiron o resultado que esperaban hoxe, pero moi bo regalo. Quieto, Mugardos, quietos as 3. Segundos reglamentarios, salida válida con Pola 1. Adiante esta segunda tanda, calle número 1 para Megrove, calle número 2 para Mugardos, calle número 3 para Ares. Tripulación de Diego Portela, primeiro clasificado da Liga, a Megrove, os bandeiros, por a número 1, que monta de patrón, a Pabliño, Benco patrón hoxe, Roberto Ladín Touriño. Costado estribor, Óscar Moldes Guillán, Pablo Casas Aguiño, Andrés Peña Blanco, Miguel Méndez Álvarez, Óscar Martínez Parada e Iván Fandiño Dovalo. En la calle número 2, en segunda posición, e marcando al mismo tempo que os locais da Puebla, a Vestarruza de Mugardos. Tamén a 36 paladas por minuto a tripulación de Mugardos. En la calle número 3, facendo o sexto, un quinto posto igualado con Vilajoan, a Santa Olalla de Ares. Unha Santa Olalla de Ares que marca 37 paladas por minuto. E xa faltan pouco máis de 20 paladas para a primeira das Ciabogas. Vemos llegar as 3 embarcacións cos últimos metros pasta segunda Ciaboga. Claramente primeira posición a Megrove, volven a liderar unha regata. Segunda posición para Mugardos, terceira para Ares. Vamos Calvirada. Vamos ese apoio, vamos esos aplausos, vamos ese ánimo. Calvirada a Pabliño, agora vai a Vestarruza en segunda posición. E Faralo en terceira posición. A Santa Olalla de Lubre, a tripulación de Agustín que nas últimas regatas demostraron que puderon haber gañado algunha bandeira. Non tuvieron a sorte de cara, pero ainda así vanse cun sabor de boca magnífico desta tempada. Un equipo feito a base de canteira, a base de traballo, a base de anos, e que está indo máis. Vai 2-3 temporadas ascenderon e ahora xa están colándose, xa están loitando polas bandeiras. É porque non cotas maiores. Mañán recordemos, contra reloxo, súmanse os tempos. E o primeiro que mellor tempo sume será o que se leve esta 10ª bandeira Concello do Pobra do Caramiñán. E chega xa vamos cos últimos metros para esta. 4 paladas por minuto para Pabliño. Últimos metros para esta cuarta virada, parece que non cambia nada. Primeira posición para Megrove, segunda para Vestarruza de Mugardos, terceira para Ares. 37 paladas as que marca a Vestarruza, un ritmo moito máis tranquilo, moito máis pausada, é unha palada moito máis profunda hasta Pabliño de Porto Meloxo, que están aquí a piques de facer esta maniobra. Prepara virada, pica, aplausos. Vai a cuarta virada da Megrove, vai na primeira posición. Moi boa virada da Megrove, agora Faralo por detrás, na segunda calle, Mugardos, que xa prepara tamén a virada. Impresionante tamén a tempada de Mugardos, empezou moi forte en pretempada, parecía que non era capaz de coller a remada no inicio desta tempada, pero ao final, como non podía ser de outra forma, levouse 2 bandeiras e 3 victorias. Aquí vemos tamén en terceira posición na calle 3 virar a Ares, como ven decías un Mugardos que fixo unha gran pretempada, que empezou a Liga en segunda posición por detrás de a Megrove, que cometeu un gran erro en Vilajoan virando por estribor, que lle saliu moi caro, que lle deu en segunda posición da Liga Ares, que tivo que remontar. Pouco a pouco foi remontando, volven a liderar regatas, volven ás primeiras posicións, volven
Pido un favor a todo o público. Está a pique de entrar o campeón galego da LGTA 2015. E debemos facer cun forte aplauso. Vamos a puxalos nestes últimos metros. Somos campeóns da Liga, somos campeóns da regata de hoxe, da xornada de hoxe. Vamos ese forte aplauso para os de Diego Portela. Para Últimos metros, agora sí. Finaliza Megrove, campeóns da regada de Ledicia. Levántanse os remeiros, mereceron, demostraron que somos mellores, demostraron que foron os máis regulares. E aquí chegará agora a Vestarusa de Mugardos, que está a ofrecer un gran nivel nas últimas regatas. Últimos metros para Vestarusa, que tamén se merece un forte aplauso. Os de Mugardos, e vai entrar agora Ares. E agora falaron Ares, como ben dis, Ares que vai chegar en terceira posición, e que si nada cambie, arrebataráse esa terceira posición a Puebla, pero ainda así tamén merecen un forte aplauso de Ares. Atención, tripulación de Mugardos. Vieiro Mayobre, É o sexto de babor. Carlos Pérez Mandado, E quen meteu a pica hoxe? Santiago Fernández Yuste, Pero non nos tenemos, son campeóns tamén, da que non regamaran hoxe, Cristian Otero, Piñeiro, Daniel Costa, Luis Lois, Eduardo Costas, Vila, Juan Carlos Mascato, Cores, Roberto Fernández, Martínez e Carlos Raúl Sánchez Álvarez. Está a pico xa de Roberto de entrar, de subir a bordo, donde José Lois Piñeiro entregará o mayor de líder. Vamos a ese aplauso todos. Ahí está poniéndose o mayor. Roberto Danín, Noraboa, felicidades Roberto, felicidades a Megrove. outro maior máis, moitas Pero felicidades. que adestraba a estas bestias que se nos De verdad, que esquecen. seasnos, Diego, Dio Tianxo, Portela! E mañán máis e mellor. Mañán decídese a 10ª bandeira Concello do Dobre. Anxo, esquécenos unha cousa. Os tempos de hoxe, esperemos. ¡Estos